desde a que se coordinan as intervencións da Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades en materia de bibliotecas escolares e fomento da lectura, fai pública unha resolución de 21 de abril de 2023 pola que se recoñece a Manuel Núñez Xingala co Premio dos Clubs de Lectura 2023. No ano 2015 creouse este premio co obxecto de recoñecer cada ano aqueles autores e autoras que cos seus libros axudan á construción de lectoras e lectores nestas etapas da adolescencia e mocidade que no ámbito da lectura están consideradas como etapa de riscos de abandono ou ampliarse o abano de estímulos e intereses. Uns creadores comprometidos coa lingua que achegan a materia prima coa que os clubs de lectura poden contribuir á extensión da lectura en galego. Na resolución da creación do premio contemplábase que o premio dos clubs de lectura poderá entregarse unha soa vez a un autor ou autora. No caso de que o primeiro creador da relación resultante no curso xa tivese recibido o premio, este serálle concedido ao autor ou autora seguinte na relación. Até o momento, recibiron este galardón os escritores Agustín Fernández Paz, Ledicia Costas, Miguel Anxo Prado, Carlos Negro, María Reimóndez, Andrea Maceiras, Eva Mejuto e Antía Yáñez. Manuel Núñez Xingala é un dos autores máis seguidos polo lectorado galego. Dous dos seus títulos, O achado do Castro e Atranco no banco, están incluídos entre os 50 libros máis lidos nos clubs de lectura no curso 2021-2022. Señor conselleiro, vaille facer a entrega agora do premio a Manuel Núñez Xingala. Ben, bos días. Eu, prácticamente todo o que teño que decir, podería resumilo nunha única palabra. Grazas. Pero, bueno, se cadra non está ben ser tan breve, así que explicarei un pouco o agradecemento, non? Quero lle dar as grazas á Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidade, tamén, por suposto, á Asesoría de Bibliotecas Escolares, dependente da Dirección Xeral de Ordenación e Innovación Educativa. Pero, sobre todo, quero vos dar as grazas a vos por este premio. É un premio que é moi especial, porque, ao fin e ao cabo, otorgadelo vos, que sodes os intermediarios entre aqueles que escribimos e unha cantidade inxente de lectores novos. Quero vos dar as grazas polo voso traballo, polo voso esforzo, pola vosa dedicación, porque achegarlles os libros aos rapaces nesta época de TikTok e Instagram e similares é algo que me parece prácticamente heroico. Eu vou con frecuencia a encontros con lectores, a centros. De feito, fixen reconto e sáeme que visitei nos últimos 10 anos 229 centros distintos. Algúns deles incluso fun varias veces. E moitas veces eses encontros cos rapaces teñen lugar na biblioteca. Que diferenza co que había cando eu era pequeno. Se o había, porque no centro onde eu fixen o meu EXB, 8 anos, eu non teño recordo da biblioteca. Non sei se realmente non había ou se eu non fun quen de atopada. O cal, para o caso, é máis ou menos o mesmo. Si había no instituto de bacharelato, pero era un lugar pouco recomendable.
falabas en clase, castigabante na biblioteca, e o que podías atopar ali era, bueno, pues, sumartis, enciclopedias, dicionarios e libros gordos nos que a min non me interesaban demasiado, non? Cando vou agora ás bibliotecas, maravíllome do que hai, dos libros que hai ali, que son bastante máis axeitados para os rapaces do que había na miña biblioteca daquela, e tamén, e sobre todo, polos espazos. E aí adiviñase un traballo moi importante pola vosa parte detrás, porque as bibliotecas escolares de hoxendía non teñen nada que ver con aquela biblioteca escura e pouco hospitalaria, non? Parabéns por ese traballo, por crear eses espazos acolledores, luminosos, coloristas, cómodos, nos que é fácil entrar e quedarse. En fin, non me quero estender máis porque tampouco teño máis tempo, pero, bueno, o que vos decía ao principio, todo o que tiña que decir podía resumirse nunha palabra, en grazas, ou mellor aínda en dúas. Moitas grazas. Agora o señor conselleiro vai nos dar unhas palabras de benvida. Bueno, moi bons días. En primeiro lugar, pois felicitar a Manuel Núñez por este premio. Un premio que, ademais, ten un gran valor desde a perspectiva que é, si se quere decir así, concedido por os propios usuarios. Hai moitos premios onde se reúnen pois, un grupo de sabios ou notables e otorgan ese premio. Esos premios teñen moito valor, sen dúbida, pero un premio que é concedido por un enorme número de persoas como os que estades aquí, polos responsables, en definitiva, dos clubs de lectura, pois ten un valor pois, moito máis amplo, porque representa, en gran medida, pois, aquelas persoas que se nutren do traballo creativo de Manuel e o trasladan, en este caso, pois, as persoas que participan nos clubs de lectura. Manuel pois, é unha persona moi coñecida nos ámbitos académicos, nos ámbitos filolóxicos, é unha persona quasi da mesma xeración e, cando fixo aquí algunha afirmación que suelo facer eu sempre nas xornadas de bibliotecas, pois sempre hai un pequeno murmullo. Eu sempre digo, Manuel, que as bibliotecas escolares teñen cambiado moitísimo nos últimos anos, gracias a un traballo progresivo, estable, pois dun inxente número de persoas que convertido as bibliotecas de un lugar de castigo na nosa xeración, onde ninguén quería ir, pois é un lugar que se convirte pois, no epicentro da innovación educativa, en un lugar de referencia nos procesos de aprendizaxe. E creo que iso é algo tremendamente significativo. E dicía que é un profesional moi coñecido tamén en todo o que ten que ver na estabilización da lingua galega nos últimos anos. Ten unha importante responsabilidade na Universidade de Santiago de Compostela, antes tamén desenvolveu o seu traballo en institucións tan significativas para Galicia como a propia Xunta ou como o Parlamento de Galicia, e, sin dúbida, pois é unha nómina, é un nome que se suma a unha nómina de persoas tremendamente recoñecidas en Galicia, que se acaban de dar aquí os nomes, dende Carlos Negro, a Fernández Paz, a moitas outras persoas, a Alicia Costas, que ganaron o premio tamén moi merecidamente en outras edicións. É moi acaecido tamén pois, a concesión deste premio e a organización desta xornada en este momento. Creo que estamos nun pleno debate sobre o que é a lectura no ensino, sobre o que significa a lectura no ensino e sobre o papel da lectura na formación da persona, na formación individual e na formación colectiva das persoas. Sen ir máis lonxe, fai moi poucos días se publicou un dato respecto á comprensión lectora dos alumnos españoles. En ese estudio Galicia non había participado, non temos esa referencia, pero víamos unha caída da comprensión lectora. Países que son de referencia no ámbito educativo, pensemos nos países nórdicos, en Suecia en concreto, están pensando en reducir a digitalización do proceso educativo, pensando que se está reducindo ou prexudicando a comprensión lectora. O boom
que están adquirindo pois, as novas ferramentas tecnolóxicas, pensemos na inteligencia artificial, pensemos no chat GPT ou en outras ferramentas tecnolóxicas, tamén nos están dicindo que a lectura e o papel que significa a lectura é o que implica da perspectiva da concentración e do aprendizaxe, pois ten que modificar, ten que mudarse. Obviamente, non podemos obviar que estamos nunha sociedade cada vez máis digital, onde o mundo digital está constantemente nas nosas vidas, tanto nas relacións de ocio, nas relacións humanas, como, por suposto, no mundo laboral, no mundo profesional, e, sí ou sí, temos que formar aos nosos individuos, aos nosos mozos e mozas, para que no futuro sean personas e sean individuos formados e con capacidade para facerlle frente aos retos do futuro. E aí estamos nun pleno debate. Obviamente, non somos luditas, non podemos evitar nin frenar pois a tendencia crecente da digitalización, da inteligencia artificial, sería poñerlle portas ao mal, pero sí debemos ter a capacidade de ter sempre a persona, o individuo, a nena, o profesor, no centro do proceso de aprendizaxe e saber que todas as ferramentas tecnolóxicas, canto máis avanzadas, millor, pero sempre deben estar ao servicio pois da persona e non ao revés. Desde a perspectiva da utilización deben ser sempre un medio para favorecer o proceso de aprendizaxe, para axudar aos profesores a desenvolver o seu traballo e para favorecer pois, a formación do alumno e non deixarnos oscurecer dentro pois, dunha tendencia importante á digitalización. As bibliotecas escolares, o dicíamos, son un foco de innovación tremendamente significativo, un foco de aprendizaxe tremendamente positivo e un foco para incentivar e promover o coñecemento, e o atractivo do coñecemento. A semana pasada facíamos tamén unha xornada o venres sobre os podos creativos, sobre tamén como utilizar, pois seguro que moitos de vós nos vosos centros os tedes, como utilizar pois todos os componentes tecnolóxicos e todas as ferramentas que temos nestes momentos para estimular a creatividade dos alumnos, tanto en primaria como en secundaria. Ese é o traballo que se leva facendo pois dende sempre nas bibliotecas escolares, mellor dito, nos últimos anos nas bibliotecas escolares, e temos que, como dicía, centrar sempre e priorizar sempre pois ao alumno, ao neno ou á nena, sobre todo o que ten que ver da perspectiva tecnolóxica. Falábamos de datos e o último dato coñecido que temos, un dato global coñecido que temos respecto a algo tan fundamental como a comprensión lectora, nos di que Galicia estamos na terceira posición de España, cunha media moi por riba da media española, 17 puntos por riba da media española e moi por riba tamén da media da OCDE. Obviamente, ese dato, que é un dato para estar orgullosos como sistema e como país, non é fruto da casualidade, é o resultado de moitas iniciativas para fomentar a lectura no ámbito escolar, no ámbito educativo, que é a vosa responsabilidade. E hai que darvos as gracias, por o traballo tan significativo que levades facendo nos últimos anos en Galicia, que levades facendo nos últimos anos nos centros educativos, todas as variables comparadas do sistema de bibliotecas escolares de Galicia con outras comunidades autónomas, sempre saímos nos lugares de preferencia. Aí se ve que hai moita motivación, que hai unha gran vocación por parte dos responsables das bibliotecas escolares, e tamén hai pois unha gran motivación e unha gran vocación para poñer en marcha os clubs de lectura. Todos os que estades aquí sodes responsables dos vosos clubs de lectura e sodes tamén facilitadores para que os nenos e as nenas de hoxe pois se sumerxan no club de lectura e que sepan que ler un libro é algo máis que algo que nos manda o profesor de lingua, porque é necesario facelo, senón que sexamos capaces pois de fomentar os hábitos lectores e que este hábito lector acompañe ao longo da vida pois a persona. Creo que iso sería o que todos desexamos. Os clubs de lectura cada vez máis están tendo unha repercusión moi positiva. Eu teño aquí o dato, creo que me falan de 443 clubs de lectura
no sistema educativo. E creo que iso é tremendamente positivo e é un traballo moi solvente, moi sólido que estades facendo. Non queda máis que agradecedo, pedirvos que o sigades facendo. Galicia, afortunadamente, pois ten unha situación moi positiva, tanto, como dicíamos antes, en parámetros como as bibliotecas escolares, pero en outros parámetros. Temos un enorme talento creativo. É moi frecuente xa que moitos premios nacionales sexan autores ou autoras galegos. Creo que iso é algo que tamén ten que ser un estímulo para fomentar a lectura, para apoiar as bibliotecas escolares e para ter un bo recoñecemento do traballo que facedes. 440, me di aquí a miña nota, 440 clubs de lectura. Creo que os aquí presentes sodes os grandes responsables pois dos vos parámetros nos cuales está neste momento asentado o sistema educativo galego e a comprensión lectora no ámbito galego, e se é certo que temos feito moito, tedes feito moito, pero queda aínda tamén moito por facer, e sobre todo temos que facerlle frente a un gran reto, que quizás sexa o máis importante, como ser capaces que os nenos e as nenas, os mozos e as mozas de hoxe sigan sendo lectores cando deixen o sistema educativo. Esa é a gran clave que, na miña opinión, debemos resolver para fomentar os hábitos de lectura pois na nosa sociedade, na sociedade galega, e poder manter pois os parámetros de calidade e de excelencia no mesmo. Moitas gracias a todos polo vosso traballo, un traballo moi vocacional, e darlle os parabéns e tamén as gracias a Manuel Núñez, porque estou seguro que con traballos como o seu, con libros como o seu, é moito máis fácil, moito máis atractivo e moito máis positivo pois atraer aos xóvenes cara a lectura. Moitas gracias a todos e que teñades pois unha moi boa xornada. Ben, iniciamos entonces xa a xornada máis de traballo. Agora vai estar parece que se nos quedou pequeno o aforo. Aquí. Ben, para non devoralo máis, mentras se van acomodando as persoas que van chegando, vou vos presentar, aínda que xa o conselleiro falou un poquinho da trayectoria de Singala, pois eu quería facer algunha aportación máis.
Como sabedes, Xingala naceu en Lugo, creceu na Terra Chá e formouse en Santiago de Compostela, que é donde vive. Estudou Filoloxía Galega e alá polo ano 85 tiven a sorte de coñecelo nun piso en Castón de Ouro, non? Tiña amigas porriñesas e aí estábamos. Algúnas están aí no público tamén as súas amigas porriñesas. Na actualidade, desde o ano 88, é o director do Servizo de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago. Tamén foi bolseiro do Instituto da Lingua Galega, bolseiro na Unidade de Traducción do Parlamento de Galicia, funcionario traductor do Diario Oficial de Galicia. Como ben sabedes, moi vinculado á lingua, a promoción da lingua galega, a normalización lingüística. Tamén estivo adscrito ao Instituto de Ciencias de Educación, como persoal científico, coordinador do Comité Técnico de Especialidade do Consello da Cultura Galega, didáctica da lingua tanto en Río de Xaneiro, en varias universidades de Brasil. Pero creo que nos reúne hoxe a súa parte literaria, a súa faceta de escritor. Que clubs de lectura non leron? Pois O Achado do Castro, Comedia Bífida, Atranco no Banco. Lecturas moi importantes porque son lecturas de teatro e sabemos que cando sacamos estatísticas de xéneros literarios o teatro non é do máis lido nos clubs de lectura, pero tamén libros de relatos como Instruccións para tomar café, novelas como Instruccións para tomar café ou Menú de enganos, ou novelas como Mar de fondo, Camiños na auga ou Noite de temporal. Creo que son libros que vos coñecedes porque seguramente nos vosos clubs de lectura xa foron lidos, por eso están aquí, el está aquí. E o que lle destaquei o día que tivemos que falar desta boa nova era que era moi importante para nós que estivese o teatro, que estivese a lingua e que estivese o humor. Eu creo que é do que nos quere falar el hoxe. Grazas. Bueno, bos días de novo. Ao longo destes 45 minutos, máis ou menos, vou falar, como adiantaba Paz, de tres cuestións, non? De teatro, de humor e de lingua. Falarei un pouco de teatro, algo tamén de humor, e se me dá tempo, pois detereime un pouco máis sobre a cuestión da lingua. Non trátase de tres asuntos que forman parte da maioría das miñas obras. Son tres cuestións que dunha forma ou outra en case todo o que escribo están presentes. Empezo entón co teatro. Eu son autor de teatro, tamén de narrativa e tamén de ensaio, sobre todo de ensaio divulgativo, non? Tamén publiquei algo de poesía hai moitos anos, non como libro individual, sino en volumes colectivos. En realidade son 3 ou 4 poemas nada máis, todos eles dedicados a unha rapaza da que eu estaba perdidamente enamorado na miña xuventude e que hoxe en día está felizmente casada con outro. Ese feito fíxome comprender moi axiña que a miña carreira no terreo da poesía non iba a ter moito percorrido. Eu empecé a escribir porque sempre me gustou moito ler. Segundo a expresión de miña nai, eu devoraba libros. E ler e escribir son sempre algo que vai xunto. Lembro un encontro con lectores, co primeiro gañador deste premio, con Agustín Fernández Paz, e el explicaba aos rapaces o de ler e escribir cunha moeda de 2 euros na man. Ensináballes a moeda e dicíalles, vedes, esta moeda ten 2 caras, pero é unha única moeda. Pois ler e escribir son tamén
iso. E eu creo que é unha explicación moi atinada, unha explicación xenial, e a que eu me abono completamente. Non? Pero como se pasa de ser lector a escritor? Eu creo que realmente non hai un paso, esas dúas cousas van xuntas. Se che gusta moito ler, seguro que tamén che gusta escribir. É verdade que si hai unha diferenza entre escribir e publicar. Eso si é diferente. Pero eu non imagino un lector, un gran lector, que non escriba. O que pasa é que a mellor non fai público, non publica o que escribe, ou non o conta, ou ni siquiera fai público o feito de que escriba. Pero probablemente todos os grandes lectores escriben, ou escribiron algunha vez algún poema, ou algún relato, ou algún diario, ou algo así. Eu non creo que haxa grandes lectores que non escriban. E ese foi tamén, en certa medida, o meu proceso. Comecei cun diario, que aínda conservo, aos 15 anos, eso é escrita íntima, non? E dei o salto á escrita pública, por decirlo de alguna forma, por unha cuestión puramente crematística. Na miña adolescencia, os poucos cartos que me daban meus pais non me chegaban a nada, e no instituto no que eu estudaba, como en moitos outros centros, había un certame literario que tiña un premio metálico. Se non lembro mal, o premio metálico eran 1000 pesetas, que son hoxe en día 6 euros e dan para 4 cafés. Pero 1000 pesetas en segundo de BUP, a finais dos 70, era unha pequena fortuna. As fichas dos coches eléctricos valían 5 pesetas. Con 1000 podíanse dar, bueno, voltas para tamarearse, non? Presenteime a ese certame do instituto e gañei. Eu sospeito que éramos moi poucos os que nos presentábamos. E entón, o ano seguinte, o de terceiro de BUP, pois tamén me presentei e volvín gañar. E presenteime a outros 2 certames máis. Un creo que era nun instituto de C, que facía o certame aberto a todos os escolares de Galicia, e outro era unha asociación cultural de Vilalba, da vila na que eu vivía, e o premio, aparte de algún premio metálico que non lembro, era un lote de libros, recordos perfectamente. Un deles era o ciclo do Neno, de Neira Vilas, un volume de Acal, que reunía memorias do Neno Labrego, aqueles anos do Moncho e cartas a Leno. Outro libro era Cousas de Castelao e o terceiro era o Catecismo do Labrego de Lamas Carvajal. Eu podo dicir que empecé a escribir en galego antes de ter ningún libro en galego, porque eses 3 libros que gañei co certames foron os 3 primeiros libros en galego que houbo na miña casa. Ese mesmo ano, no instituto, hubo un cambio que, a verdade, non sei moi ben a que se debía, pero mudou prácticamente todo o profesorado. E veu moito profesorado novo e de fora. Había uns profesores que viñan de Castela León, de Madrid, de outros sitios, non? Ahora podo comprender que, supoño que estaban ali como no exilio e que se aburrían bastante, pero a verdade é que fixeron un labor espectacular, porque dinamizaron o centro por completo. O Instituto de Vilalba era un centro máis ou menos aburrido, por dicirlo de alguna forma, e ese ano fixeron certames literarios, de fotografía, exposicións de botánica, de fotografías antigas, bueno, fixeron moitísimas cousas. E entre esas cousas que fixeron, un profesor de literatura española, que a mí non me daba clase, montou un grupo de teatro. Eu non participei nese grupo de teatro, pero asistín á representación. E a min aquelo marcoume, gustoume moito, non recordo se que era que obra de teatro era, pero eu quedei maravillado por aquilo. O ano seguinte, todo ese profesorado marchou, só estivo un ano, pero o profesor deixou un grupo de teatro capaz de autoxestionarse. Quería ensinarvos unha foto que me fixo a profesora de matemáticas cando gañei ese certame literario. É das poucas fotos que hai daquela época, que non había móviles e había menos imaxes, pero ese son eu aí orgulloso co diploma que me deron. O grupo de teatro seguiu funcionando e eu unínme a él en canto puide. E un dos problemas que tiñamos
era buscar textos para representar. Pero como eu gañara xa 2 certames literarios, vinme arriba e dixen, non vos preocupedes, que fago eu unha obra de teatro. E fixen unha, representámola, creo que se titulaba Ambulatorio Especial ou algo así. Estaba ambientado nunha consulta nun ambulatorio da Seguridade Social. E representámonos no Santo Tomé de Aquino, que daquele era o patrón dos bachareles. E funcionou ben, tivo bastante éxito, e entón fixemos unha segunda montaxe de outra obra, que era unha especie de dramón rural escrito en verso, que incluso representamos nalgúna outra vila. Bueno, funcionou moi ben, e para o ano seguinte, pois decidín escribir unha comedia de romanos, que se titulou O Achado do Castro. E do que teño algunha foto desas primeiras representacións, bueno, estes son os portadas dos libros, ese que está aí no medio de gravata son eu, facía o papel de presentador, por eso non coincide co vestuario do resto, os decorados pintámolos a man. Bueno, eu teño moi bo recordo das montaxes teatrais que fixemos no Salón de Actos do Instituto, no Instituto de Vilalba. O Instituto de Vilalba é un instituto antigo e ten, como moitos outros institutos antigos, un salón de actos que se presta moito para representacións e para outro tipo de actos culturais. Case todos os que vedes aí hoxe son profesores de instituto. Unha das soldados que está aí con esa bacenilla e un cacho de escoba na cabeza é miña irmá, por exemplo, que se dedica a eso. Bueno, pasámoslo moi ben, é todo traballo artesanal, como vedes por aí, pero foi unha boa iniciativa. Pero, bueno, despois vim estudiar a Santiago e durante 5 anos tiven que buscarme a vida aquí e a miña vinculación co teatro e coa escrita quedou aí. Contovos un pouco todo isto porque creo que é importante reivindicar o labor do profesorado, sobre todo nesas idades, a hora de despertar vocacións literarias ou teatrais. Probablemente, se non houvese ese certame literario do instituto, eu non escribiría, ou se ese profesor non montase ese grupo de teatro, eu, a mellor, non atoparía o teatro no meu camiño. É algo que hai que agradecervos e é tamén para vos unha responsabilidade. Se non tiñades bastante con facer as programacións, esa é outra máis. Ben, vime a Santiago e o teatro quedou aí, pero un ano ao rematar a carreira vin na prensa que en Cangas, no Concello de Cangas, había un certame literario de teatro cómico e festivo. Era algo así, premio Xiria de creación teatral. E, bueno, lembreime do meu Achado do Castro e pensei que podería encaixar aí. Claro, estaba escrito con meu galego de Vilalba, anterior ás normas, e baseado un pouco nesas 3 lecturas que tiña, Neira Vilas e Lamas Carvajal. Había apóstrofos e guións por todas partes. De maneira que, bueno, pasei no Olimpo e enviei-no a finais de curso. E despois, agora non me acordei máis. Perdín o recorte do periódico onde estaba a convocatoria do premio, non sabía cando se fallaba, e agora que veo branco, esquecíme destas cousas, pero ao final chamaronme e resulta que gañara o premio. E o premio, cando empezas a túa carreira, pois a parte da dotación económica, que era modesta, si tiña algo moi interesante, que era a posibilidade de publicar ese libro. De feito, na entrega do premio, comentáronme que falara con Pancho Pillado, con Francisco Pillado Maior, que coordinaba daquela a colección de teatro Arlequín de Sotelo Blanco. Mandeille unha carta, respondeume dicindolle que lle interesaba, mandeille o original e díxome que o ian publicar nesa colección. Eu estaba encantado, iba a ter un libro publicado aos meus 24 anos. Pero, bueno, pasou o tempo, eu mudeime de piso varias veces, pasaron 2 ou 3 anos e nin volvín a saber máis, nin me preocupei tampouco. E un día que estaba dando un paseo vestido de soldado de artillería antiaérea por Ferrol, ao pasar por diante dunha librería, vin o meu libro no escaparate.
E entón entrei e comprei, porque ao fin e ao cabo era o meu libro, non? Claro, eu daquela ignoraba un pouco todo isto. De feito, eu tardei uns anos aínda en saber que había que asinar un contrato de edición, por exemplo. E fun uns cantos anos despois ante o asombro e o espanto do editor. Como non viñeches antes, non sabía que tiña que vir. En fin. O Achado do Castro é a miña primeira obra e da que durante un tempo me avergoncei un pouco, porque eu quería ser un escritor serio e O Achado do Castro é unha comedia escrita por un rapaz. Agora non me avergonzo en absoluto. É un libro que ten un éxito que me sorprende ao longo dos anos, porque os rapaces de agora son moi distintos aos que éramos nós antes. Sin embargo, este libro, de alguna forma, segue conectando con eles, segue habendo un humor que aí funciona, e é un libro que ten un percorrido moi longo. Hoxe en día, unha tiraxe normal de unha obra de teatro en Galicia é modesta, andar sobre os 500 exemplares, e moitas veces non se venden todos. O Achado do Castro leva máis ou menos uns 30.000 exemplares vendidos, o cal é algo que me sorprende e que me gusta. Bueno, como non conseguía ser un escritor serio, decidín facer da necesidade de virtude e animeime con un segundo libro de teatro. Houve algunha novela polo medio, pero que foi Comedia Bífida, que seguramente coñecedes moitos, pois eu creo que é un libro meu que engarza de mellor maneira eses tres aspectos dos que estamos falando hoxe. Teatro, humor e lingua. E, bueno, despois dese viñeron algúns máis, publiquei unha obriña de teatro breve que seguramente non coñezades, que se chama Planificación Estratégica, e tamén participei na montaxe teatral, en contextos de Bicos con Lingua, no que no ano 2014, me parece que foi, gañamos o María Casares. E despois, finalmente, xa no ano 2019, dei o prelo a tranco no banco, sobre todo porque hai unha demanda moi grande deste tipo de textos. A tranco no banco é unha comedia disparatada na que un director intenta roubar a súa propia oficina. É disparatada, pero non tanto, porque eu, de feito, a fonte de inspiración desta obra de teatro foi unha noticia da prensa. E, bueno, eu lín a noticia e dixen, aquí hai unha historia que hai que contar. Bueno, hai un déficit moi grande de textos teatrais adecuados para centros escolares. A parte do circuito teatral profesional, hai unha constelación de grupos de teatro escolares, de primaria, de secundaria, de asociacións culturais, de asociacións de veciños, de centros da terceira idade, e aí hai demanda de textos que sexan simpáticos, que sexan agradables de montar. E iso é tamén, para moitos actores e actrices, unha maneira de comezar. A min éncheme de orgullo saber que moitos actores profesionais hoxe en día en Galicia empezaron representando precisamente o Achado no Castro nos seus colexios, nos seus institutos, en outros sitios. Eu son consciente de que este teatro que eu fago é, sobre todo, teatro para lectores, tamén se pode representar, non? E estou moi agradecido pola boa acollida. Interésame tamén moito o valor pedagóxico que ten o teatro. Un dos déficits do sistema educativo é moitas veces a capacidade para poder expresarse oralmente cunha certa corrección. Todos sabemos falar e cando chegamos ao colexio somos pequenos xa falamos. Pero unha cousa é saber falar e outra cousa é saber elaborar o que se chama técnicamente un discurso oral formal.
ser capaces de enfrentarse a un público, ainda que non sexa tan numeroso como este, que é algo que nos impón. E falo disto con coñecemento de causa, porque nisto traballamos na universidade, os rapaces agora, ao rematar a súa carreira, teñen que defender un traballo de fin de grado, un traballo de fin de mestrado, unha tese de doutoramento, por exemplo, e hai xente que ten moitas dificultades, porque iso non se ensina. E o teatro serve tamén para desenvolver capacidades orais, para saber estar diante de moitas persoas que te miran, que iso é algo dificultoso. Eu creo que ese é un valor pedagóxico do teatro que está por explotar e o que se lle pode quitar moito partido. Non me quero pasar do tempo, vamos falar un pouquiño sobre humor, non? Para min, o humor é unha cousa moi seria. E interésame, sobre todo, desde dous puntos de vista. Por un lado, o humor como lubricante, como excipiente para enviar mensaxes. Nas primeiras páxinas de Comedia Bífida aparece unha cita de Dario Fo. Dario Fo é un autor italiano que lle deron o premio Nobel, un autor de teatro. A súa obra máis relevante está publicada en galego, hai uns días, publicou na Galaxia, Morte accidental de un anarquista. Bueno, esa cita que eu poño en Comedia Bífida de Dario Fo di así: o humor fainos entender o valor da verdade, forzando o grotesco pode chegar a entenderse a verdade. E creo que eso é moi certo. Moitas veces o humor serve para decir cousas que de outra maneira sería moi violento ou moi ríspido. O humor é un excipiente indispensable. E unha maneira tamén de enganchar ao lector. Unha das responsabilidades dos escritores é conseguir que os lectores non pechen o libro. E pechar un libro é un dos dereitos universais dos lectores. Isto non me gusta, non o leo. Ás veces hai que facer así, todos o fixemos algunha vez. Outras veces tamén hai que darles unha segunda oportunidade, porque ás veces os libros precisan dunha idade, ou dunha madurez, ou dun momento. E un libro que nos pode resultar un pouco atractivo nunha ocasión, pode ser moi interesante noutra. Eu uso o humor tamén nese sentido. Porque tamén o sentido do humor é algo que para min é imprescindible na miña vida. É algo que aprecio enormemente nas persoas. Alguén que carece de sentido do humor, para min, carece de atractivo en moi grande medida. E a estas alturas xa non é necesario decir que ter sentido do humor non é o mesmo que ser gracioso, son cousas distintas. Alfredo Briz Echenique decía que o humor é un pararrayos vital, e eu estou moi de acordo con esa afirmación. Cando coñezo a alguén e vexo que esa persoa é capaz de rirse de si mesma, de non tomarse demasiado en serio, esa persoa a min xa me gañou incondicionalmente. Os meus libros de relatos, Menú de enganos ou Instruccións para tomar café, son un pouco un compendio de situacións de humor serio, no fondo. Interésame tamén o humor polo noso humor. O humor é unha creación cultural. Existen case tantos tipos de humor como culturas, como linguas. Hai características universais. Normalmente, cando alguén se cae, se non se manca, sobre todo, todos nos rimos, ou cando o payaso tira a tarta de nata a outra persoa. Pero hai outras cousas que son máis exclusivas. Hai un humor galego? Eu non o sei, pero penso que sí. E que se trata dun humor que funciona especialmente aquí. Pensade en el Club de la Comedia. Non hai humoristas galegos. E algúns intentaron. Eu sei que Carlos Blanco estivo por ali, ou Touriñán. E Carlos Blanco e Touriñán funcionan moi ben en Galicia. Pero temos unha maneira un pouco distinta de ver as cousas. Eu creo que, ao fin e ao cabo, esa particularidade do noso humor non deixa de ser unha variante do que se chamaba hai moitos anos o noso feito diferencial, unha expresión que hoxe está
pasada de moda, pero que eu penso que está moi vixente, non? E eu creo que os galegos en xeral somos uns excelentes humoristas, non? Seguramente todos coñecedes este edificio que é a sede da SGAE en Santiago de Compostela, a Sociedade General de Autores. Un edificio monumental, como vedes aí. Eu teño oído a Cándido Pazó referirse a ese edificio como a Nosa Señora da SGAE. E penso que é moi atinado. Tanto a ese nivel como na aldea de Ourense da miña muller, por exemplo, hai un matrimonio que fixeron unha casa e foise un pouco das mans. E é moi grande e viven eles dous sós, porque os fillos xa se foron a Suiza e a casa de Amparo, pero os veciños chamanlle o convento da Amparito, que é unha maneira tamén de dicilo, non? Ese humorismo funciona moi ben aquí, non? E é algo que se posa a orella podelo captar en moitísimos sitios. O meu fillo foi a semana pasada, ou hai 15 días, ao Rally de Noia, e como sabe que a min estas cousas me interesan, trouxome dúas expresións fantásticas, non? Da xente que estaba vendo os coches, pasou un coche destos así, que casi sae na curva e que, bueno, non se foi fora, e alguén que o estaba vendo dixo, vai desgobernado como un foguete sin varilla. Que é unha maneira fantástico de dicilo, non? E pouco despois pasou outro que debía ir cunha avería, iba máis lento e así, e dese comentario foi, ten menos sangue con jorrío nos tobillos. Bueno, iso está en todas partes e é cuestión de poñer a orella. Eu unha das persoas máis serias que coñecín na miña vida foi meu pai. Meu pai chamábase Reinaldo, que é un nome que xa descoidado. E era un home moi serio, ata o punto de que as veciñas, cando algún crío se portaba mal ou non quería comer, non lle falaban do home do saco, senón de meu pai. E eu teño oído algunha dicirlle, neno, como non comas a sopa, aviso ao señor Reinaldo. E, sin embargo, sendo como era unha persoa moi seria, era alguén que tiña un sentido do humor e unha retranca increíbles. Digo tiña porque hai xa anos que morreu, non? Algunha das frases que aparecen no Achado do Castro teño xa escoitado eu, a él. Deus chopaje cunha moza que onde mexe faga unha posa. Cousas dese tipo. E despois tiña esa maneira de dicir as cousas que se escoita moitas veces nos paisanos. Eu recordo unha vez que estaba falando de alguén que non era moi listo. E claro, o meu pai nunca diría ese parvo. O que dixo foi de outra forma, máis elegante. Ese o que ten de listo boa falta lle fai. Todo iso ten un valor literario que hai que explotar. E eu penso que é unha asignatura pendente, porque é algo que funciona ben e que é interesante. E xa sin meternos en cuestións de xuramentos e demais, onde a creatividade é increíble. Eu tiña un veciño, por exemplo, que tiña un repertorio de xuramentos moi especiais, debía ser ele así especialmente creativo, non? Me caja unha primeira camiseta de Colón. Algúns bastante irreverentes, pero rebuscados. Eu recordo oírlle, me cajo hasta nos patucos del niño Jesús. Algúns que son abstractos, me cago na puta voladora. Non sei, é humor de sal gordo, pero ese humor gordo pasado polo alambique da creación e un pouco refinado, eu penso que é un material que hai que aproveitar, non? E que é moi interesante. A que hora teño que rematar? Era as 11. Ui. 5 minutos máis. Vale, pois 5 minutos foiseme un pouco o tempo. Quería falar tamén de lingua. A lingua é algo que me preocupa e o que me dedico profesionalmente, non? E, bueno, como imaginaredes, estou
preocupado pola situación. A situación non é boa. Tamén é verdade que estou firmemente convencido de que non é tan mala como pensamos ou como nos fan pensar. Os galegos somos un pobo increíblemente duro con nós mesmos. E temos unha certa propensión a ver cousas negativas cando alguén che sinala algo positivo. Hoxe saes de casa, está un día fantástico de primavera e dis que día tan bonito está hoxe. E se hai un galego ao lado, diche, sí, pero para mañá xa dan chuvia. E así, e eu penso que iso pasa moito tamén coa lingua, non? En vez de darnos conta de que temos un tesouro e un valor aí e algo que hai que poñer en valor, moitos galegos ven a lingua como algo que estorba e do que hai que desfacerse, non? E que non se note ou que se note o menos posible. E eu penso que iso é un erro moi grande. E moitas veces as propias mensaxes que transmitimos, os que intentamos traballar polo uso da lingua, son bastante negativas. Hai pouco tempo veríades na prensa esta noticia que publicou en primeiro lugar a Voz de Galicia, porque ella filtrei un xornalista e insistinlle que era interesante publicalo. E despois, hubo máis eco de outros xornais, sobre todo o día seguinte. E é algo que, pasou bastante sen pena ni gloria. Isto está baseado nun estudo que fai o Ministerio de Cultura francés. É un estudo no que fai unha especie de ranking de linguas tendo en conta unha serie de factores. Non só a presión demográfica, non só o número de falantes, sino tamén outros factores, desde a súa presenza en internet ata o número de libros publicados nesa lingua, o número de títulos traducidos a esa lingua, etc. Os rankings son un pouco o que son e son fiables ata certo punto, non? Pero eu, moitas veces, cando vou aos centros, pregunto-lles aos rapaces, non? No mundo falanse 6 ou 7 mil linguas. Simplemente tendo en conta o número de falantes, en que posto situaríades o galego? E casi nunca baixa do posto 3.000, segundo a opinión dos rapaces. Cando, obxectivamente, polo número de falantes, o galego que falamos aquí, case 2 millóns de persoas, estaría aproximadamente no posto 160. Iso en canto a presión demográfica. Con outros factores mellora. Pero non temos, ou temos moi pouco, ou eu detecto que temos moi pouco o concepto, ou visión do galego. E eu penso que é algo no que como pobo, como colectividade, nos estamos confundindo e estamos desvaldindo un patrimonio que eu penso que é o máis importante que temos. Si somos galegos, como dicía Castelao, sobre todo por obra e gracia da lingua. Penso que é algo que temos que manter. Non me estendo máis. Estas xornadas son para vós e non quero roubarvos máis tempo. Moitas grazas pola vosa atención. Pois nada, moitísimas gracias, Ingala, por hacernos rir, e, que sabes que o premio, como xa vimos dicindo, é o premio do lectorado, non é siquiera de nós. Si, o profesorado e os mediadores de lecturas que puxeron as túas obras na man dos rapaces. Moitísimas grazas.